Bos días, amigos, desde o meu recuncho de Trevinca. Hoxe adicarei estes minutos da madrugada a dous estudantes adultos que nos regalan uns deliciosos relatos, dos que lerei uns parágrafos para que coa nosa revista nas vosas mans disfrutedes do traballo destes compañeiros de nós, a xente do redor. Trátase de Begoña Acevedo Carpinteiro e Xosé Luís Iglesias Pequeño. De Begoña, contos da vida mesma. O señor Manuel, coñecido no barrio do Couto como o Cabaneiro, alcume que lle xurdiu porque nos alrededores da súa casa había pequenas construccións que non eran outra cousa máis que uns galiñeiros que el mesmo facía con 4 táboas e unha oralita. Dispoñíase, como cada día, a dar o seu paseo diario. Tiña como costume pasar as largas tardes de verán no parque de xogos que se atopaba na traseira do Instituto do Epapu. O que máis lle gustaba desas tardiñas era ver os cativos darlle patadas ao balón, aínda que iso só era unha mera excusa, xa que o seu obxectivo non era outro que poder darlles conversa e contarlles as súas fazañas. Ali estaba o señor Manuel sentado coa súa boina e cun escarbadentes na boca que lle freaba aquelas ansias de saborear un celta corto dos que antaño, no cello fruncido polos raios de sol, pensativo e ollando un cativo que se atopaba ali xogando: "Neno, neno, ven para aquí e senta ao meu carón. Non ves que fai moita calor e vas derreter?" Queridos amigos, seguide lendo este relato que é unha auténtica delicia. E agora sigo con Xosé Luís, que nos regala o seu relato Aconteceu no Couto. Cando as cousas acontecía a outro ritmo, doutra forma, cando o vento marmuraba Paseniño e as campás da iglesia de Fátima soaban a novas mentras as beatas, con pano na cabeza, cantaban ese falsete as andainas dunha virxe que un 13 de maio fixo non sei que na cova de Iria. O tempo no Couto pasaba despacio, ou polo menos máis despacio que no centro da cidade, onde todo era barullo. Os vellos sentados no couzón da porta compartían un paquete de ideales ou de picadura, escupindo as febras que lle quedaban na boca entre calada e calada. Os rapaces pateaban un vello balón de coiro contra unha portería feita de pedras, mentras miraban de reollo as pernas das rapazas que xogaban a mariola saltando sobre un pé. Gracias, amigos, Begoña e José Luís.